Son gratuitos, creo que daquela maneira, non? Entre comiñas, porque efectivamente non hai unha transacción, non pagamos directamente por empregar unha rede social ou por facer unha búsqueda en YouTube, pero sí pagamos dun xeito máis ou menos indirecto. Cando eu facilito información, os meus nomes e apelidos, o meu DNI, mesmo ás veces a miña conta bancaria, todo tipo de información, mesmo tendencias sexuais, todo tipo, a mercar un determinado produto ou servizo ou ter certas amistades, estou facilitando información a esa rede social, non? A información vale cartos, eles utilizan esa información, eses datos que eu lles proporciono para segmentarme como un consumidor máis. Eles mesmos ou a venta deses datos a outras empresas pode xerar uns ingresos que non van para mí, non van para eles. Este é un modelo de negocio, como digo, desgraciadamente imperante hoxe en día en internet. Non hai ninguén que se poda plantear un Facebook de pago hoxe por hoxe, al menos que quera que teña éxito, pero sí como europeos debemos de ser conscientes que evidentemente estamos cedendo parte de esos dereitos. Que sucede? Que afortunadamente en Europa temos unha legislación moi estricta que protexe parcialmente todos estos dereitos e que pode, en un momento determinado, actuar, e nós podemos actuar exercendo esos dereitos frente a estas empresas, sobre todo no caso que se extralimiten no momento de tratar estes datos. Pero debemos de ser conscientes e debemos nós directamente exercer esos dereitos. Ninguén o vai facer por nós.